Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, agradecer o convite a miña casa, porque sou académica correspondente da Real Academia, entón, no fondo, é un cachiño así o sitio a donde pertenzo tamén. E eu quería empezar facendo unha unión con cousas que dixeron tanto Marilar como Chelo nas súas intervencións, e que efectivamente nos estudios de lingua e nos estudios de medio ambiente un pouco a idea esa de defensa da diversidade é un elemento de conexión. Entonces é unha cuestión que un pouco os enfoques académicos que hai para os estudos, sobre todo no caso das linguas minorizadas como a nosa, pois falan da cuestión de defensa da diversidade e unha liña de pensamento que conecta moito co pensamento no ámbito ambiental. E tamén coa intervención de Chelo quería facer unha reflexión inicial que probablemente para os non xuristas é necesaria e é sobre para que sirve o dereito. É unha cousa que empezo moitas veces incluso as clases na facultade. O dereito é unha ciencia social que sirve para traducir conflitos colectivos, para darlle solución a conflitos colectivos, pero para iso ten que haber os conflitos ou a percepción social de que algo é problemático. Entón, non hai dereito naqueles ámbitos onde a sociedade non percibe que ten elementos de confrontación e pode ser nos ámbitos privados ou públicos, mentras entendía que nas relacións de parella era normal que houbera relacións de dominación, pois non había reglas para resolver esas situacións ou as separacións ou a violencia ou conflitos tecnolóxicos. Mentres non podes manexar científicamente, por exemplo, non podes operar con células nais, pois non hai dereito para resolver os problemas ou os dilemas tamén xurídicos que ten operar en contornas tecnolóxicas científicas máis avanzadas. E no ámbito do medio ambiente iso vese claramente así. Os romanos tiñan normas de xestión das augas, pero eran normas basicamente cunha finalidade non ambiental, senón de non morrer de tifus, de non, prexudicar a saúde humana. Entón, realmente podemos falar de que hai dereito ambiental desde o momento en que o dereito percibe que o medio ambiente é problemático, que empeza a haber recursos naturais que se esgotan, que hai niveis de contaminación severos que son insoportables e que hai que darlle resposta a isto. É dicir, a idea dun ordenamento xurídico para arreglar os problemas que se ve que ocasiona ao déficit de recursos, a contaminación, etc. E isto enlaza moi ben co que acaba de contar Chelo, porque, efectivamente, casi, incluso moita xente diría, o dereito ambiental nace cando empezamos a crear parques naturais, pero que se crean con outro espírito, co espírito ese romántico de ter un sitio de evasión e tal, pero non tanto coa idea de preservar espazos que son necesarios para a protección da vida, dos ecosistemas, etc. Entón, desde esa idea, era desde a que quería formular eu a intervención de que fai o dereito hoxe para o medio ambiente, en que situación está, que para min é un punto de encrucillada, no sentido de que, dado que para ter normas temos que ter antes movilización social e presión aos poderes para que algo se faga, e a continuación consigues que os gobernantes actúen, e iso pasa así en todos estes ámbitos que citaba antes, e despois nacen as normas que evidentemente responden ao peso que ten na sociedade político cada idea. Estamos nun momento de cambio. Estamos nun momento onde vemos que o que foi, incluso hai un par de anos anunciaba así o comisario de Medio Ambiente da Unión Europea, dice, os días de gloria onde nos reclamaban polas rúas medidas de acción climática acabaron. E iso é o que certifican os responsables europeos, que xa non hai na sociedade unha demanda social mayoritaria para que o dereito siga avanzando en temas ambientais. E desde a miña perspectiva,
levo traballando moitos anos, sobre todo en temas de dereito europeo ambiental, que no caso español a maior parte das normas que temos son desa procedencia de normas europeas, temos poucas cousas onde fóramos innovadores, basicamente somos importadores de normas ambientais europeas. Hai un xiro claro, un cambio de forza nas políticas ambientais europeas e hai un cambio claro no escenario global. Xa se viu desde hai unha década no sentido de que as políticas ambientais empezaron a ceder paso a ser políticas fundamentalmente enerxéticas. E é certo que para a transición climática fai falta unha transición enerxética, pero cada vez ten menos peso as normas de contido ambiental e teñen máis peso na xenda europea a xenda enerxética moito máis que a xenda ambiental. E unha boa parte do esforzo da Unión Europea nos últimos anos é retoques de normas que xa viñan de atrás, pero non novas iniciativas que nos leven máis cara adiante, que avancen en ambición. E isto, desde o momento en que Trump chega ao goberno de Estados Unidos, é moito máis visible. É dicir, a idea de que xa estaba vendo un pequeno viro no ámbito da Unión Europea é moito máis claro desde o momento en que no escenario global empezan a ter peso movimentos de extrema dereita e cuestionadores das verdades científicas en relación co clima e incluso, no caso, agresivamente contrarios a moitas das cuestións que formaban parte un pouco do ADN das políticas ambientais e climáticas ata aí ben pouco. Eses cambios, aparentemente, a bella Europa máis centrada e menos imbuída desas forzas, xa non está nese plano. Nos últimos tempos, e con este mismo ano, a Unión Europea botou para atrás varias iniciativas que levaban na xenda europea na liña de ir máis alá. Por exemplo, había un texto normativo en discusión para que as empresas non puderan facer o que se chama blanqueado verde, o greenwashing. Ese texto abandonouse por parte da Unión Europea. A presión corporativa, a presión das empresas, fixo que a Unión Europea renuncie a sacar eso, que era un documento, digamos, unha norma que estaba na xenda europea desde hai varios anos. Entón, no mes de febreiro, a Unión Europea sacou unha cousa que lle chamo paquete ómnibus para simplificar a burocracia. Curiosamente, todas as medidas do paquete ómnibus son revisión de normas ambientais. Quitar controis ambientais, suprimir trámites, autorizacións e tal ambientais. Entón, como se a simplificación non houbera moitos ámbitos do ordenamento xurídico onde fora necesaria. Entón, é bastante significativo que cando pos o foco en decir vamos a facer as cousas máis fáciles, o único que estorba son as normas que lle poñen unha certa cinto ás empresas no ámbito do medio ambiente. Entón, a miña intervención quería vir na liña deso, é dicir, que temos que pensar que estamos nun contexto que está en cambio, que estamos xusto nun momento de cambio e que eso imos velo plasmado a nivel interno, porque na medida en que España é un Estado fortemente debedor das políticas europeas ambientais, na medida en que eso vaya cara atrás, aquí non hai normalmente, digamos, non é un Estado que fora especialmente innovador ou cabeceira ou tractor de cambios nese ámbito. Mesmo no plano das comunidades autónomas, que teñen unhas competencias ambientais relativamente amplas, eso tamén se está percibindo, é dicir, que está deixando de haber, incluso en comunidades autónomas que sempre foran un pouco por diante, como é o caso de Cataluña, como é o caso de Navarra, notase que o tempo é outro, vale? E que eso non está aquí. Baixando así para non facer unha intervención excesivamente longa e deixar tempo para os outros compañeiros e despois para o debate. No caso de Galicia, Galicia nunca foi a primeira da clase. Tampouco nos vamos a enganar. Temos un ordenamento ambiental bastante pobre,
no sentido de que nunca foi un tema especialmente relevante na axenda do goberno e que sempre tuvo casi maiorías parlamentarias, polo tanto, as normas que chegaron ao Parlamento son un pouco aquelas que o goberno entende necesarias, e eu creo que poderíamos calificar que as normas que temos ambientais, esa lei da paisaxe, como a anunciada lei do clima, etc., normalmente son normas para a galería. Son normas que sirven para dar unha roda de prensa, para abrir unha cabeceira dun telexornal, para dar un pouco de xogo de debate político mentras pasan o debate parlamentario, pero son o que, isto son palabras de xuristas, pero vou intentar explicar, son normas que non son prescriptivas. E que significa? Que son programáticas, chamámoslle normalmente. Que son normas que, basicamente, o que din, e aquí temos algo parecido que a nosa lei de normalización lingüística, claro, que no seu momento, e esta é a diferencia, a lei de normalización lingüística é do ano 83 e abre un proceso no momento casi dos albores do autogoberno. Entón, poderíamos pensar que é sensato que haxe unha norma que di se fomentará tal, non? Fomentarase non sei que, procurarase que, porque non tiñamos xente alfabetizada en galego nas escolas, tal. Claro, si en 2025 que estamos, levamos unha lei ao Parlamento de Galicia que en normalización lingüística dixera promoveremos nas escolas que a xente saia formada en galego e en castelán, diríamos, ois, aquí faltame algo, como imos promovelo? Cales son as medidas? Cales son os obxectivos? Como imos, entón, un pouco máis de chicha, de densidade normativa? Que sucede nas normas ambientais en Galicia? Que normalmente están carentes de chicha. A chicha normativa, o sea, basicamente, pois din, lei da paisaxe, temos que ter planificación da paisaxe, creamos un observatorio da paisaxe, eso sería o tipo de tal. Pero despois, o observatorio non se pon en marcha, moitas veces, a planificación adíase sine die, temos unha boa parte dos espacios naturais protegidos, por exemplo, sin instrumentos de xestión, entón ti declaras o parque, pois o diploma na porta, non? Este é un parque natural. Non hai ningunha medida de xestión aprobada para ese parque, para ver como faz que ese ecosistema este salvagardado. E pasa isto, pero pasa en todos os planos da actividade ambiental, no medio ambiente industrial, en moitos outros ámbitos. Entón, ese é o que falta aquí, é dicir, falta o desenvolvemento dese entramado normativo que é un entramado moi pobre. Non pasa só o medio ambiente. Isto, si hai unha lei que é espectacular de ler, que é a lei en relación co impulso demográfico, creo que se chama así, lei de impulso demográfico, ten casi 50 artigos, e basicamente nos insta a ter fillos, pero realmente, cando acabas a lei, dis, cales son as medidas concretas que hai aquí? Nada. Entón, son cascas, máis que nada. E iso é o que pasa bastante nas normas medio ambiente. E en coincidencia con iso, tamén hai unha dinámica desde hai moitos anos moi manifesta no sector enerxético, no sector eólico, de minas, nos ámbitos problemáticos que tuveron máis contestación social, é que un pouco pola porta de atrás, pola vía das leis de orzamentos, das leis de acompañamento de orzamentos cada ano, ou de metelos noutros proxectos normativos, se modifica compulsivamente as normas de autorización de actividades problemáticas na contorna, no medio ambiente, na paisaxe, para poñer unha alfombra vermella aos proxectos e que non teñan un excesivo control ambiental. E aquí vamos a decir unha cousa, digamos, clara. Eu creo que é necesario para unha transición climática promover as renováveis. Agora ben, para iso temos que facer os pasos previos. Ten que haber unha planificación que non existe en paisaxe, non existe en eólicos, non existe en moitos outros ámbitos, e ten que haber un control ambiental dos proxectos, porque ainda que con carácter xeral debamos ter máis parques eólicos, pois o mellor sitio para ter un parque eólico non é un espacio natural protegido. Ou hai formas de implantar os parques eólicos. Dinamarca é un país que é punteiro no uso de enerxías renovables e non se fan presentes no territorio porque teñen
un uso, digamos, fan muiños de eventos máis aillados. Entón, é unha cuestión como moito menos concentrada que o que aquí, é dicir, que temos que ter un modelo para iso. Entón, o problema que hai, e que eu viña a decir a boa nova ou mala nova, é que estamos nun momento de contexto e nós xa non partimos dunha situación especialmente favorable no que a protección ambiental se refire. Entón, neste contexto de cambio mundial, pois a situación de partida que temos é algo que non nos axuda. Nada máis. Moitas gracias.